Boas tardes, moitísimas grazas. Señores, perdón, teño que pregarlles un pouco de silencio porque senón non nos imos oír, bueno, sobre todo a quen hai que escoitar que é a Ana Pontón, pero pido disculpas e pido unha vez máis que aqueles que poidan que se acheguen as primeiras partes aquí das filas do auditorio, porque non sei se aí se escoitará ben. Falla a megafonía e non hai posibilidade de poder solucionalo de calquera xeito, aínda que os empregados desta casa, da Organización Nacional de Cegos Españoles, da ONCE, fixeron o que poderon, non foron quen de solucionar este problema e temos que afrontalo, pois, lóxicamente, levantando un pouco o ton de voz para ver se nos facemos escoitar por vostedes. O que lles dicía, boa tarde, moitísimas grazas por acompañarnos, moitísimas grazas tamén a ONCE por cedernos unha vez máis este local. Cando ao cabo de 25 anos, moitos dos integrantes do Club de Opinión Foro Cívico non temos nen moito menos o pelo que daquela tiñamos, a nosa cabeza, sin embargo, non para. Segue a matinar, a querer afondar nas cuestións que atinxen a Galicia toda, a súa paisaxe, a personalidade, respetando o que temos, máis tamén tratando de sermos consecuentes e aportar saídas, consecuencia así mesmo do debate social, para mellorar aquilo que a propia sociedade galega coida debe modificarse axeitadamente. 25 anos do Foro Cívico e aínda se mantén vixente canto o escritor, poeta e xornalista galego membro desta entidade, Manolo Rivas, dictou para o manifesto que nos honra no Foro Cívico e ao mesmo tempo nos sinala o vieiro a percorrer para cumprir, cando menos, outros 25 anos máis que, obviamente, deberán asumir aqueles outros que nos sigan. Estamos máis ou menos satisfeitos do xa percorrido, pero aínda queda moito por facer. O Club de Opinión Foro Cívico é necesario. Teno demostrado nesta andaina da que agora celebramos un cuarto de século co apoio de moitos de vostedes e outros socios e amigos que sabemos están aí a espreita para arrimar o ombreiro en calquera pousadoiro no que fagamos un pequeno descanso. Grazas por todo isto, grazas aos que acudiron a nosa chamada a participación, sempre dispostos a colaborar. Mesmo estamos agradecidos a aqueles que por calquera circunstancia non poideron ou non quixeron estar. Sempre foi a súa opción. O noso vai seguir sendo o traballo a prol de Galicia e os galegos, da Coruña e os coruñeses en primeira instancia, por estarmos precisamente aquí. O carimbo que levamos na fronte fala sempre de servizo e, como tal, asumimos o que facer diario. Benvidos, polo tanto, moitas grazas e vaya todo por outros 25 anos máis o dispor da Coruña e Galicia. Todos somos foro, en definitiva, todos somos civis. E agora o secretario da nosa entidade, Manolo Monge, será o encargado de presentar a conferenciante que é ben coñecida por todos vostedes e que penso ten moito que dicir ao respecto de Galicia. Moitas gracias, Ana Pontón, en primeiro lugar. Manolo. Bueno, moitas gracias pola vosa presencia. Antes de presentar a Ana, permitídeme un minuto de publicidade. De publicidade de agitación e propaganda. Entón, aproveitamos a ocasión, como sempre, para lembrar estes 25 anos e brevemente comentar, cando iniciamos esta andaina, que había un gran cacao mental da xente preguntando que é isto do Foro Cívico? E había moitísimas opinións, non? Un decía, está clara a cousa, os actos fan non hai non dos jesuitas, é unha cosa dos jesuitas. Porque, ademais, hai algún crego por aí, Manuel Espiña e tal, é unha cosa da igrexa e tal. Pero despois, cando empezamos a difundir un pouco os promotores, pois aparecía xente nacionalista, como eu, aparecía xente do Partido Socialista, como o caso de José Luis Pedro de Pardo, aparecían anarquistas, aparecían persoas que estaban en ese momento militando en dos partidos, como o caso de Álvaro Someso, aparecía xente comunista, como Rafael Várez, e ao final a xente chegou, pois isto parece que é unha cosa que non se entende moi ben. O objetivo precisamente deste club de opinión é eso, un contraste de opinións para sacar a debate todos os temas que consideramos de utilidade. Temos unhas finanzas saneadas, isto, decirlo aquí, parece unha cosa rara, non? Non tivemos ninguna subvención nunca, ni pedimos ninguna subvención. Ni pedimos, ni tivemos ninguna subvención. Entón, cal é o misterio? Pois o misterio é que non pagamos nada. Entón, por aquí pasaron 100 e pico persoas e nunca pagamos nada.
Viñas de Madrid, de Vigo, de Santiago, Guarana, e verdad, non pagamos nada. E entón, é o sistema patente ao final da edad. Non pagamos a ningún conferenciante. Isto que non cargabou porque ao mellor que un por aí e ninguén os paga despois aos actos. Bueno, temos a mesma cuota tamén desde 25 anos, cosa tampouco que non é normal. Agora mismo estamos con 2 euros ao mes, que pasamos anualmente 24 euros, xa isto de propaganda, isto é a parte da propaganda. Bueno, remato xa esta parte de propaganda. Un club de opinión con todas as asociacións poden seguir adiante porque hai xente que está animada a apoiar e a facerse socio. Así que pasamos antes aí un folleto que apoia a inscripción, os que queiran pois poden apuntarse ao club de opinión Foro Cívico e os que non teñen agora mismo aquí o número da conta, non pasa nada, que firmen e que poñan o nome e xa nos chamamos para coller o número da conta. Bueno, paso xa a presentar este acto de hoxe que sabede que é o primeiro de un ciclo que invitamos aos portavoces e aos portavoces, en este caso de Ana, de todos os grupos parlamentarios. Comezamos hoxe co de Ana Pontón, do BNG, e nos días seguintes, en febreiro, o día 9, estará aquí connosco Xaquín Fernández Liciaga, e o día 23 estará Luis Villares de El Marea. Ana Pontón, todos coñecedes, que é licenciada en Ciencias Políticas e Administración pola Universidade de Santiago. A súa militancia política xa comeza en Galicia Nova, despois tamén nos comités abertos da facultade, foi membro do claustro da universidade, foi elexida tamén para a xunta de facultade onde ela estudiaba. Participou en numerosas adaptacións e congresos, incluso a nivel mundial, como é o caso da Marcha Mundial das Mulleres, e é diputada no Parlamento de Galicia desde febreiro de 2014, sustituindo a nosa compañera Pilar García Negro. Foi elexida portavoz nacional do BNG na Asamblea Nacional celebrada en febreiro de 2016, foi candidata á presidencia da Xunta de Galicia polo BNG e en actualidades, xa sabedes, portavoz do grupo parlamentar do BNG. Sin máis, deixo-vos con Ana Pontón. Sabedes que sempre temos por costume no foro que haxa un coloquio e esta ocasión con moita máis razón. Así que despois da intervención podes dar a vosa opinión e preguntar o que querades. Sin máis, deixo-vos con Ana Pontón. Pois, moi boa noite, vou a intentar proxectar ben a voz, non sei se os que están atrás escoitan ben, sí? Porque isto facilita que unha non se sinta tan incómoda, non? Bueno, eu primeiro, o que quero darvos é as grazas por asistir a este encontro, que eu sobre todo agardo que sexa un diálogo. A mí non me gusta nada un monólogo, non, de sentir aquí que estás digamos, contando, ¿no? Que te parece importante contar neste momento, senón, se mo permitides, pues vou a intentar pues que esta primeira parte sexa breve e que logo podamos entrar nun coloquio onde planteedes aquelas cousas que vos parezan máis interesantes neste momento, que vos preocupen e que vos interese saber cal é a opinión que ten o Bloque Nacionalista Galego. Antes de tamén empezar, pues gustaríame darle as gracias ao Foro Cívico por convidarnos a estar presentes neste acto. Creo que é importante que haxa este tipo de actividades, que recuperemos o activismo e tamén que máis alá dos clics e me gustas, teñamos ocasión en vivo e en directo de poder falar, que sigo pensando que é o máis importante e o máis necesario neste momento. Nos titulamos esta charla ou este encontro como en relación con cales serán os retos de futuro que nos tiñamos como país. Pero eu cando estaba pensando como enfocar este acto, como empezar esta reflexión, pois por alguna razón se me viñeron así de unha forma un pouco teimuda unhas palabras de un desos representantes do novo cinema galego que tive unha ocasión de poder ver a semana pasada, Oliver Laxe, que é un director novo que eu creo que ten moito potencial e que a pesar de que non naceu neste país, realmente ten un vínculo moi forte con Galiza. Creo que vai a rodar a súa próxima película ademais aquí. Pois Oliver Laxe na presentación das Mimosas empezaba a súa presentación desta película precisamente facendo unha reflexión sobre que el consideraba que formaba parte dunha xeración que era unha xeración que non tiña referencias
espirituais, se queredes, que non tiña referencias políticas e que vivía nunha especie de escepticismo. E que no seu caso o que lle fixo espertar esa necesidade de aportar algo ao colectivo e de transmitirle algo ao colectivo pois fora o cinema, non? E el decía que vendo a veces imaxes e certas películas que eso lle creara unha pulsión e a necesidade de ter un compromiso social. Eu a primeira reflexión que teño é que precisamente creo que en estos momentos en que se fala tanto da falta de valores, nós o que temos é que precisamente recuperar o sentido que ten que ter a política, que é a defensa de ideas, de proxectos, e que a política sirva para mover emocións e, sobre todo, para que se recupere ese servizo de vocación ao público, ao que nos une, neste caso a nós, como galegos e como galegas, membros dunha nación que existe e que sigue estando negada neste momento. E iso parecíame, por lo tanto, o primeiro punto de partida e o primeiro grande reto que nos temos, creo que colectivamente, no caso concreto do bloque nacionalista galego, e que isto é máis necesario que nunca, xustamente nun momento no que máis alá das mensaxes e das verdades oficiais, o que está claro é que hai unha profunda crise do réxime, hai unha profunda crise do sistema, levamos 8 anos de unha profunda recesión desde o punto de vista económico, onde vimos tamén, no caso concreto de Galiza, como a crise non só se utilizou para cercenar dereitos fundamentais, sino que a crise tamén foi unha excusa perfecta para seguir profundizando nunha recentralización e en ataques ao que son os nosos sinais de identidade, o que máis nos pode unir como pobo, que son a nosa lingua e a nosa cultura. Por lo tanto, esta non é só unha crise que podamos analizar ou ver como galegos desde un punto de vista de como nos afectou o roubo, a expropiación, a estafa dos nosos dereitos, sino que nós tamén temos que analizar se esta crise a nós nos afectou dunha maneira particular e realmente cales son os retos que se nos sitúan neste momento diante. Evidentemente, este é un país que xa tiña unha crise moi grave, cíclicamente vemos como hai un impacto moi grande da emigración, tamén comprobamos como a precariedade xa formaba parte da vida de moitos galegos e galegas e como había bolsas de pobreza importantes, e a pesar de que melloraran certas infraestructuras no noso país, se nos analizamos a realidade da base material de Galiza, nos últimos anos o certo é que nos estamos como país en peores condicións e hoxe temos que tomar decisións importantes se realmente queremos cambiar a dinámica que levamos vivindo nas últimas décadas e que é unha dinámica que se ve con claridade que algo non funciona ben. Un país que perde poboación sistemáticamente, onde cada vez somos menos, cada vez hai unha poboación máis envellecida e onde vemos que non hai, ningún tipo de pulsión económica de cambio real. Eu non creo que sexa un país que vaya na boa dirección, e desde logo non creo que esta sexa a dinámica na que nos temos que construir e que máis ben o que temos que pensar e o que colectivamente creo, ou por lo menos eu considero que a pregunta que nos temos que facer e a pregunta que neste momento é clave para decidir cal é o camiño que nos queremos seguir é se Galiza non dá máis de sí ou se realmente Galiza como país e os galegos e galegas poderíamos estar en mellores condicións se realmente temos un cambio das condicións materiais, das condicións políticas e de como organizamos o noso país. Evidentemente, eu creo que vos xa sabedes que voto por que non é que non teñamos e queremos máis de nós, sino que penso que se tomamos cambios trascendentes sobre o poder político galego e como nós queremos enfrentar o proceso da globalización, realmente vamos a ter novas oportunidades de mellorar a posición desde o punto de vista económico e de mellorar as condicións de vida dos galegos e das galegas. Aquí sempre hai como un marco que parece que se nos impón, onde parece que un pobo ou é un estado enorme e somos miles e millóns,
ou non temos nada que facer. Nos analizamos o mundo e vemos que hai realidades de estados desde moi pequenas, que non son ni 200.000, e viven e sobreviven, e teñen mellores condicións de vida da que temos nós, a estados moi grandes onde realmente o que son sociedades que hai moitas desigualdades. Quero decir con isto que Galiza non ten máis ou menos posibilidades en función do seu tamaño, sino que as nosas posibilidades estarán en función de como nos enfrentamos os nosos retos de futuro e se realmente nos queremos autorresponsabilizar no noso futuro. Por lo tanto, eu creo que ademais agora que se están cumprindo os 35 anos de aprobación do Estatuto, pois tamén é un bon momento para reflexionar se realmente con este Estado, aquí a Pilar García Negro que utilizaba esa metáfora tan boa deste estatuto autoanémico que temos e diría cada vez xa en unha fase moito máis anémica ou agónica, nos sirve para darlle resposta ás necesidades que ten o noso país, porque efectivamente eu creo que os gobernos, os estados, deben de ser instrumentais para mellorar as condicións de vida da xente e ter máis oportunidades. Entón, claro, nós temos uns paradoxos, porque están as verdades oficiais e están as realidades. Entón, hai unha verdade oficial que nos di que nós vivimos nun estado super descentralizado e máis. O sea, que non temos nin que aspirar a ser un estado federal onde se recoñecera, nos din que somos o estado máis descentralizado do mundo. Eu estudiei ciencias políticas e isto decíamos na facultade, e eu recordo que cando algún profesor, que a mí é un tertuliano moi coñecido, defendía esta tese nas clases, pois ese día eu decidía que non volvía máis a clase nese cuatrimestre, porque me parecía unha auténtica ofensa este tipo de valoracións. Entón, claro, a reflexión que temos que ver é un estado super descentralizado e, sin embargo, as principais vías de comunicación deste país dependen do Estado. Falamos da P9, unha gran coñecida polos coruñeses e as coruñesas, porque cada vez que tedes que salir da vosa cidade, tedes que pagar unha peaxe. E isto podemos decir que vivimos nun Estado moi descentralizado. Aquí tamén tedes unha infraestructura, outra infraestructura que é moi importante, o Porto da Coruña, que está tan de actualidade nos últimos tempos. Pois esa infraestructura que é tan importante para o noso país, para Galiza, resulta que no estado máis descentralizado o poder político galego non ten absolutamente nada que decir. Eu aproveito en todo caso tamén aquí, que sei que hai persoas que están moi vinculadas co debate que hoxe tedes aquí nesta cidade da Coruña, para reivindicar que efectivamente non é normal que ademais ese estado actúe en contra dos intereses da veciñanza, facendo negocio con uns terreos como son os da Solana e o que é de Finisterre, que deberían de devolverse ao pobo da Coruña. Vivimos nun estado super descentralizado e temos uns aeroportos aos que as únicas inversións que se lle fan e a única preocupación que ten o Estado, que ten as competencias sobre esa infraestructura tan importante, as inversións non son en como mellorar as vías e a oferta de voos, sino en construir aparcadoiros que logo están inutilizados e se gastan grandes infraestructuras. E vivimos nun estado super descentralizado, pero resulta que as estruturas ferroviarias siguen sendo tamén titularidade estatal e os galegos e galegas nas cuestións máis importantes non temos absolutamente nada que decir. E na práctica, no que son competencias que en teoría xestiona a Xunta de Galiza, tamén vemos que son competencias tuteladas. E son competencias tuteladas por dúas cousas. Primeiro, porque o Estado legisla de tal maneira que competencias como ensino, como a sanidade, ao final, están encorsetadas nas decisións que eles toman, pero tamén porque no máis importante para definir a autonomía ou a capacidade real para enfrentar calquer política, que son os recursos económicos, o Estado sigue sendo un Estado fortemente centralizado. Fixádevos, nos agora estamos debatindo sobre cal vai a ser o empezamos a debater sobre cal vai a ser o próximo modelo de financiamento de Galiza, que nós desde o BNG consideramos que é un debate fundamental para o futuro do país, desde un punto de vista político e desde un punto de vista material. Calquera persoa sabe que se non temos o control sobre os cartos, na nosa vida podemos ser maiores de idade no papel,
pero non somos maiores de idade na realidade, porque se o veciño nos administra o noso salario, somos dependentes de como nos distribúen esos recursos. E iso é, en realidade, un debate importante para o noso país, porque nos temos, en teoría, competencias en sanidade, en educación, en dependencia, que son moi importantes desde un punto de vista social, pero non temos capacidade para decidir sobre os impostos que pagamos os galegos e as galegas canto queremos dedicar a cada unha destas partidas. E nós o que decimos é que hai que darlle a volta a esta situación e hai que empezar a dar un debate claro entre o conxunto dos galegos e das galegas do que significa o modelo de financiamento. E isto ten moito que ver coa capacidade tamén como país e a consideración que temos de nós mesmos. Hai unha tese, que é a tese, digo eu, das mentiras oficiais, que nos di que os galegos e galegas vivimos da solidaridade. Sempre nos din que nós non pagamos, que os nosos impostos non chegan para pagar os servizos que temos como sociedade. E vos realmente acreditades en que isto é certo? O sea, como pode ser que ademais toda esa relación desde un punto de vista económico sexa tan opaca, se nos presenta como uns fluxos económicos que somos incapaces de discernir, pero sempre Galiza como tutelada e Galiza como sumisa e dependente dos fondos do Estado. Pois moi ben, nós como realmente acreditamos no potencial que ten o país e seguimos unha corrente e unha tradición histórica que caracterizou desde o Partido Galeguista hasta xa o propio Brañas, que falaba dun concerto económico, a nós tamén nos parece que é importante que falemos das cifras que en realidade están, digamos, sustentamos e cales son as relacións desde un punto de vista dos impostos que pagamos co Estado. E cando facemos esta análise, que é unha análise, vou a decir, conservadora no sentido en que non estamos exagerando, sino indo aos cálculos máis conservadores, nós o que comprobamos é como o Estado sae moi beneficiado deste modelo centralista e os galegos e galegas estamos perdendo porque o Estado está facendo caixa con nós. Nas últimas, estos son datos oficiais que se extraen das liquidacións que fai o Estado dos impostos e, por tanto, cifras que nos ofrece o propio Estado. O que comprobamos é como nesa relación económica dos impostos que nos estamos pagando, os galegos e galegas pagamos 11.000 millóns de euros en impostos na liquidación que fai o Estado no ano 2014. O retorno que temos para o noso país a través da financiación das competencias da autonomía son en torno a uns 7.000 millóns de euros nese ano. Podemos seguir facendo cálculos e vemos, bueno, o Estado tamén inviste algo en Galiza, computamos eso. Os concellos tamén reciben fondos, computamos eso. Ainda computando todos esos recursos, ao final resulta que hai máis de 3.000 millóns de euros que o Estado recauda no noso país e que nós non nos vemos, non? Os verá a señora Cospedal agora, neste despegue do gasto militar que ten, se utilizarán para financiar a Casa Real, o exército, en definitiva, para cuestións que nós pensamos que neste momento nin son as necesarias nin as máis urxentes para a sociedade galega. E nós estamos dicindo algo que parece de sentido común. Se vivimos no Estado máis descentralizado do mundo, descentralicemos a recaudación, recaudemos como galegos e como galegas, non parece isto anuncio do Gadis, recaudemos no noso país os cartos que se pagan a través dos impostos, que todas as empresas teñan que cotizar en Galiza e non moitas en Madrid, como pasa na actualidade, que eu digo, non esta Esperanza Aguirre non nos recorda que era máis solidaria, pero era máis solidaria con unhas relacións fiscais absolutamente deformadas, porque hai moitas empresas que teñen a súa sede en Madrid, que fiscalmente pagan en Madrid, pero que todo o traballo se fai en Galiza. Véxase, por exemplo, Citroën, e calculemos o que eso pode significar desde un punto de vista dos impostos. Por lo tanto, as relacións están trucadas. Nos planteamos algo que nos creemos de verdade que é fundamental para o futuro, e é que nos temos, primeiro, como país dereito a poder gobernarnos, a poder ter, digamos, capacidade para recaudar os impostos, para definir unha fiscalidade xusta na Galiza e non como a que temos neste momento, e ao mesmo tempo utilizar esos recursos
para priorizalo sobre as necesidades que ten o noso país. Fixadevos o que significaría para Galiza 3.000 millóns de euros máis. O sea, iso é, a Xunta ten 10.000, o sea, iso é unha capacidade infinita de poder mellorar a prestación de servicios, de investir noutros ámbitos, de atencer necesidades que neste momento non estamos cubrindo, non porque non haxa capacidade para financiar esos recursos, sino porque esos recursos non están no noso país. O modelo do cupo, o modelo do concerto económico xa está funcionando neste momento en Euskadi e en Navarra. Non vemos a ningún vasco nin navarro querendo devolver esas competencias, sino que realmente eles beneficiáronse moito desa situación en un momento de crise económica, conseguiron sortear mellor os recortes e as necesidades do seu povo, porque non tiñan un corsé tan importante como que tuvemos nos aquí, que claro, coa teoría do señor Feijóo de que tiña que ser o alumno máis aplicado de Montoro, resulta que aquí recortaron antes, recortaron máis e padecimos moitos máis recortes que a media do Estado por moita propaganda que utilicen na TVG e noutros medios de comunicación. Entón, para nós, pensamos que neste momento esta é unha cuestión clave para ter na nosa man o futuro e realmente poder deseñar políticas autocentradas no noso país. Hai outra pata desde o punto de vista económico que tamén sería clave neste momento, como sería poder recuperar todo o poder financiero que tiña o noso país e, por lo tanto, que non se tivera mal vendido pois as caixas de aforro como se fixo pois por parte do goberno central, non? É un tema que tamén hoxe está de actualidade, pois porque vimos como algúns dos exdirectivos acabaron visitando a Lama basicamente por a súa usura, porque realmente a sentenza foi unha sentenza moi benévola, non? Para quen estuvo provocando un saqueo con cartos públicos nunhas entidades, nas caixas, non? Pero en todo caso fixaremos tanta usura tiñan porque hasta se creeron que non tiñan nin que pagar as indemnizacións, non? Tiñan unha sentenza que lles obrigaba a ter que pagar, a ter que devolver esas indemnizacións e eles se declaraban insolventes e por eso agora están na cadea. En todo caso, nós non pensamos tampouco que este problema este solucionado nin desde o punto de vista político nin desde o punto de vista judicial. Estamos na Coruña, digamos que faltaría un, non, desos grandes exdirectivos que foi ademais o que cobrou a maior indemnización e que me imagino que estaba brindando na Toscana cando viu os seus excompañeiros entrar na cadea porque el foi o primeiro que colleu a pasta e se marchou. Pero é que hai un drama moito maior para este país que é increíble como se ten ocultado, non? Estou vendo aquí a Paco Jorquera, que na pasada legislatura pois falou moito sobre este asunto e que denunciou algo que tiña que ter sido portada de todos os medios de comunicación. Porque realmente, cando se vendeu Nova Galicia Banco e se convertiu en a banca, fixemos, o sea, o Estado fixo un negocio, fixo unha venta que ninguén faría na súa casa. Vos imaginadevos, non, que tedes que invertir moitísimo para salvar unha empresa de recursos vosos, que cando a tedes saneada e xa funciona ben e está dando beneficios, a vendedes a un prezo absolutamente irrisorio. Pois basicamente isto foi o que pasou no caso das caixas, que despois de invertir unha cifra que aínda non se coñece porque non é pública, porque é moito maior que os 8.000, 9.000 millóns de euros que decían que se utilizaran para sanear as caixas, porque hai unha serie de beneficios fiscais que se lle deron á banca que provocou que o primeiro ano ganara 1.000 millóns, que era a mesma cantidade que lle costara a Escotet comprar a banca. Bueno, pois agora, co tema das cláusulas solo, sabedes quen vai a pagar a devolución das cláusulas solo de a banca? Todos e todas nós. As persoas que foron estafadas teñen dereito a que se lles devolva, o que é unha auténtica barbaridade e que lle vamos a devolver con cartos públicos nunha entidade que está tendo beneficios importantes, porque se fixo unha venta que, insisto, foi un regalo que se lle fixo a este señor. E en todo isto, nós o que nos preguntamos é que ten que haber algo máis detrás, porque como pode ser que o Estado vendera
a pérdidas de 9.000 millóns de euros cando non tiña ninguna necesidade, cando non o fixo con outras entidades, porque Bankia sigue estando aí como unha entidade pública tutelada polo FROB, e realmente isto foi unha grande estafa a este país, porque unha parte moi importante dos nosos aforros xa tiñamos un problema porque fuxían, pero que agora a diferencia que hai entre o aforro e o que se reinvirte no noso país, o que nos di que hai un fluxo de uns 15.000 millóns de euros que están marchando dos nosos aforros todos os anos, que non se reinvirten en Galiza, nun país que ten tantas necesidades desde o punto de vista económico e da dinamización. Por lo tanto, esta para nós é outra cuestión importante desde o punto de vista político, por o que significa de capacidade, de ter instrumentos para utilizar os recursos que xenera a nosa propia sociedade en beneficio dun desenvolvemento máis xusto no país, pero tamén desde un punto de vista político, porque non pode ser que a maior estafa, o maior desfalco que se lle fixo nos últimos anos a Galiza, que foi a venta das caixas, se salde simplemente con que hai 5 ou 6 exdirectivos que van 2 meses a cadea porque non puideron pagar as indemnizacións. Porque se é grave que se levaran 10 millóns de euros en indemnizacións ilegais, máis grave é que desaparezan 9.000 millóns de euros de recursos públicos e que aquí non pase absolutamente nada, e é máis, que teñamos que bendecir isto como unha grande operación que salvagardou un poder financiero galego. Creo que isto xa nos non o podemos asumir de ninguna das maneiras, porque sabemos que é unha auténtica falacia. E dito isto, pois a min o que digamos que podemos entender como conclusión, que nos pensamos que un dos grandes retos que nos temos nesta legislatura, pero que temos como país, é que necesitamos que se fale máis de Galiza e que empecemos a falar de cales son as alternativas desde nós e desde as posibilidades que nos temos como país, porque o que está claro é que o cambio na estrutura, na dinámica, na capacidade para desenvolver outro modelo non vai a vir por a pulsión política de Madrid, sino que realmente vai a vir por a pulsión política que nós sexamos capaces de crear no noso propio país, na dinámica e no coñecemento das nosas potencialidades, e tamén en que coidemos outro aspecto que é fundamental para calquer pobo, como é a nosa lingua, a nosa cultura, a nosa tradición, non como unha fonte na que beber asépticamente, sino como un elemento que nos debe indicar digamos, aspectos que forman parte de como nos fomos construindo como pobo, como colectividade, e que nos permitan tamén, neste momento, abrazar ou dialogar co mundo, porque se algo fomos nós é sempre un pobo aberto ao mundo, non só, eu creo que polo que significou a emigración en Galiza, sino que precisamente porque como sabíamos que formábamos parte consciente ou inconscientemente dunha realidade que existe, que non está recoñecida, creo que nos fixo ser sempre un pobo aberto, dialogante, e que en concreto o nacionalismo sempre practicou o internacionalismo como unha maneira de estar no mundo e de construir esa, digamos, solidaridade entre todos os povos. Eu estou convencida de que pese a que acabamos de pasar por varios procesos electorais que nos poden levar ao mellor a desesperanza, que parece que estamos, ahora que fai tanto xeo, neste inverno permanente, no que hai como un glaciar así da dereita en Galiza que parece que non é posible desconxelar. Pois eu sí que sigo creendo que o porvir sempre está por escribir e que como escribamos vai a depender do que todos e todas fagamos. Para construir unha realidade diferente, decía Castelao que primeiro hai que pensala, hai que soñala. Eu sigo creendo, aquí voulle desobedecer a Castelao, que Galiza aínda non soñou o suficiente, porque nós temos que empezar a confiar máis na nosa propia potencialidade e capacidade como país, e sigo convencida de que o noso é o soño, de que o soño do nacionalismo é o soño necesario para que realmente construamos esa Galiza onde amenza e non teñamos ese glaciar. Moitas grazas.